Pois agora, para rematar este programa que fixemos hoxe desde aquí, desde CEA, pois como avance dese campeonato da Liga Galega de Bandas de Gaitas, desa final que se a celebrar o vindeiro domingo, aínda que o sábado neste mesmo lugar haberá tamén esa final de solistas, imos lembrar as actuacións da banda de CEA, do primeiro grao, en as dúas fases anteriores, a de Xinzo de Limia e tamén a de Ponferrada. Con eles rematamos este tempo de televisión de Galicia enteira. Agardámolos pois o vindeiro domingo nesta retransmisión que imos facer en directo pola mañá, desde as 11:30, desde este concello ourensán. Gracias pola súa atención, moi bons días.